Viveiro lembra a gran Maruja Mallo, unha das súas fillas máis senlleiras. Faino da manda Deputación, que axudou á formación da pintora de vangarda homenaxeada este ano pola Academia Galega de Belas Artes. Nos que sempre nos acordamos todos os anos, xa temos unha rúa no seu nome, facemos diferentes actos en conmemoración, pero bueno, este ano si cabe máis, e portanto pois é moi importante para nós que este ano 2017 que está dedicado a ela, pois se peche en Viveiro. Para pechar o ano de Maruja Mallo, celébranse en Viveiro exposicións e actos como a presentación deste libro. Tamén viaxou a Viveiro o expediente da beca que lle concedeu a Deputación con documentos e correspondencia da artista. O apoio por parte de institucións como a Deputación Provincial de Lugo foi moi significativo. Non podemos esquecer que ela era muller nunha época no que non era doado para ninguén, pero especialmente para unha muller adicarse ao mundo do arte. Ela foi unha revolucionaria, unha muller emprendedora e, dende logo, sigue sendo símbolo da rebeldía e do arte para moitos de nós. Grazas a esa beca formouse en Madrid. O libro, publicado pola Deputación, destaca a importancia que tivo a súa relación con outras figuras da xeneración do 27. Maruja Mallo tivo a sorte de ir a Madrid nun momento dado en que ponse en contacto ca Residencia de Estudiantes e, claro, estar con Federico García Lorca, con Dalí, con Buñuel. Maruja Mallo foi unha muller libre e transgresora. Ela precisamente deuse de conta enseguida que estar nese grupo con todos estes homes que era, iba contracorrente. Entón, pois sempre ela reaccionou dunha forma de chamar a atención. Hoxe é recoñecida. Consideramos que é unha pintora vanguardista. Bueno, a verdad que da primeira vez que vin ao seu primeiro cadro, impactoume. Si, gustanos a súa obra. Aínda que non sempre foi así. Coñecina en Madrid cando regresou, ninguén lle facía tivo que esperar o ano 79 para que se volvera a escribir sobre ela. Pero logo é curioso porque, en cambio, foi unha persoa que levantou moitísimo toda a xente en todos os sitios. Sí. Eu penso que hoxe está realmente reivindicada como pintora galega e como pintora universal. Maruja Mallo, profeta na súa terra, a que adicou obras como esta na que pintou a provincia de Lugo, un cadro que é propiedade da Deputación.